De Maceda. Vale, entón xa damos a palabra e deixamos con eles. Bueno, eu son Maite, boas tardes a todos. Eu son Maite, ela é Rita, como ben dixo, nos non somos expertas. Simplemente tuvemos a sorte de pertencer a unha familia que vive o Entroido e que vive o Felo. O sea, o Felo forma parte da nosa vida non durante 4 semanas ao ano, senón durante todo o ano. El sempre está presente, o sea, nos no Nadal, nas comidas familiares, é raro o día que non sale o Felo na conversación. Cando non é no verán ou en calquera época do ano. Sempre convive con nós. Bueno, como el dixo, son 5 xeracións xa vestíndonos de Felo. Eu vestinme de Felo desde pequena. Eu son filla de Felos, neta de Felos, bisneta de Felos, e unha moi orgullosa mamá de Felos tamén. Bueno, a ver, os Felos son persoaxes moi rurales. Os Felos pertencen aos povos, non son da vila de Maceda. Ata hai relativamente pouco tempo o Felo apenas iba a Maceda, apenas iba a vila porque non era ben visto, non o querían ali. Entonces o Felo sempre, donde mellor funciona, donde está presente, sempre é nos povos. Os Felos recorren os povos a pé, van de pobo en pobo. Actualmente sí que hai pequenos tramos que se fan en autobús ou en coche por tema de tempo, sobre todo, pero a maior parte do recorrido é a pé. E a xente dos povos agradece a visita dándolle comida e bebida aos Felos. Pero, bueno, como dixen antes, eu vestinme moito tempo de Felo. A xente de Maceda, sobre todo a xente maior ou a xente que entende un pouco, diferencia entre ser Felos e estar vestidos de Felo, porque o hábito non fai o monxe, como se suele decir. Ser Felo é moito máis que levar un traxe de Felo. Ser Felo é orgullo, é un sentimento, como ben decían antes os meus compañeros de Santiago de Riba. Ser Felo é sacrificio, porque é duro físicamente, é incluso doloroso en moitos casos. Os Felos interactúan totalmente ca xente. Os Felos sin xente non podería haber Felos. Os Felos non desfilan, ten que estar movéndose continuamente. Os Felos bailan, saltan, collen a xente cos caiados, fan trastadas, levantan un pouquiño as saias das señoras, roubanlle as boinas aos señores, os chourizos tamén en alguna ocasión. Ademais, o Felo ergutía. Eso é... Bueno, non me pegades co faca porque son totalmente incapaz. É un berro agudo que dentro da máscara sona totalmente diferente, por suposto. Emite outros tipos de sonidos, por decirvos, rosma ou bea un pouquiño, pero non falan ca xente. Non falan porque non se descubren, non se destapan. Este entorno todo, este entorno rural no que se moven os Felos, é o que define a súa vestimenta, que, sobre todo, caracterízase por medias negras, botas, o caiado, é unha colcha na cintura. Medias negras e botas, porque os camiños están cheos de bulleiro, entonces manchanse para disimular esa suciedade, pois por eso se levan colores oscuros, o caiado igualmente para moverse, para apoiarse, para axudarse, é unha colcha arredor da cintura que o protexe do peso das chocas. Vale, eso é así basicamente, e agora Rita vai vos a falar do traxe. Vamos a ver, o traxe a día doxe, pois podedes ver un pouco nas fotos, vamos a ver, o pantalón ten os perillos de lana ou de fío, dependendo da zona. Nas zonas dos povos de arriba son máis tendencia a polos de lana e nos povos de abaixo quizás máis de fío.
Bueno, non é moi así, depende. As chaquetillas tamén, ahora son moi vistosas, levamos collares. Nas fotos non se aprecia moito, Pero aquí sí. levamos collares. É moi importante saberse enfaixar, porque as chocas pesan sobre 20-25 kilos, máis ou menos. Levamos 5 chocas, zapato de fuelle, e bueno, máis ou menos para que vexades. Eu quería falarvos un pouco do traxe antigo. A ver, temos aquí unhas fotos. Si seguir para atrás. Vamos a ir para atrás. Vamos a ver, en Maceda temos o traxe máis antigo que temos é do ano de 1902 ou así. A ver se van as fotos. Estas fotos primeiras, estas en concreto son do ano 60. Sí, está en ello. A ver se vai. Eu, basicamente, quería que vexerades a diferencia dos traxes da hora e dos de antes. A mí o que me choca moito é que moitas veces non nos percatamos do que temos na casa, que o temos moi deixado por aí. Este traxe é dos anos 60, esta foto é dos anos 60, máis ou menos. Sí, por aí anda, sí, estes dous traxes. Hai por aí outras fotos máis vellas que irán pasando, que son dos anos 40, e vemos que siguen tendo as medias negras. Mira, estas son dos anos 40, máis ou menos. Son fotos que recuperamos, que a xente tiña por aí. A verdade é que temos moi poquinhas fotos antiguas, que non sei por qué, porque debería haber máis. Eu creo que están na casa, perdidas e escondidas, moitas veces agachadas, porque o que pasa moito, non sei nas vosas casas, pero é que ao mellor partes a herencia a ti gustanche aquela foto do teu abuelo e cando nadie se percata vas arrapañando e procuras que nadie sepa que tú tes esas fotos hasta que pasa unha época bastante que non insultes a nadie. Vale. Mira, este traxe é dos anos 40. Esta é unha careta que é moi... é a que máis me chama a atención. Esta careta, se podedes ver según vayan pasando as fotos, na careta temos unha serpe, que non se ve moito, un ollo que todo lo ve, unha cabra, que non é da Legión, pero non sei que fai aí a cabra, o logo da Diputación. Se aprecia aí un poquinho. Sí, aprecia aí un poquinho o escudo. Este traxe estaba agachado non, pero bueno, estaba metido nunha bolsa de basura que vin eu, que tuve que falar con meu pai, para que meu pai falara co señor e que mo enseñara para poderlle fazer as fotos. Está metido e está nunha bolsa de basura e é unha pena como teñen, porque tú dis, jolín, se tes unha joia, por que a tes que perder? O sea, non ten moito sentido. E son dous traxes. Son de pana, as caretas son moi distintas das que... Despois iredes vendo que as caretas son moi distintas. Según vai evolucionando o tempo, van cambiando moito. Bueno, unha cousa que dicen moito é que o felo non pide. E, sin embargo, na miña casa, iso non é verdade. Que non sei por que dicen que o felo non pide. O felo, cando o meu avó debeuse vestir... Naceu en 1905, con o cual debeuse vestir sobre 1920, vamos ir por aí, 1925. Os traxes alquilábanse, e como non había cartos, pois eles sí que pedían a rubia daquelas, bueno, a rubia sí a meu pai, antes, sí que pedían cartos. A xente dáballe cartos e eles pedíanos para poder alquilar os traxes e que despois, pois, ter para pagar eso, porque claro,
Na época do meu pai tamén pedían. Na época do meu cuñado, xa nos vamos aos anos 85, seguían pedindo. Os traxes seguían sendo de alquiler. Había mellor, pois, non sei, pero a mellor na zona había 10 traxes e eran de alquiler e a xente seguía pedindo. O sea, os felos pedían e eu acórdome de moza de fer correr os felos. Os felos tú enseñabas daquelas había un billete de 100 pesetas e tú enseñabas o billete e fagíalos correr. Claro, normalmente os felos corrían, o sea, os homes, porque eran os que se vestían de felo, corrían máis que a ti. Entonces, como tiñas moita picardía, metíaste polos eidos e les entre o traxe que pesaba e o eido non daban corrido tanto. Entonces, tú fagíalos correr e sufrían por aquelas 100 pesetas o non escrito. Tamén cando te collían... Sufrías tú. Sí, sufrías tú, pero bueno. A partir dos anos 90, os traxes, pois, as nais empezaron a coser e a facer os traxes. Que foi cando realmente se empezaron a... Pois en cada casa, máis ou menos, empezouse a facer traxes, porque agora os traxes, home, hai de alquiler, pero a gran maioría de persoas que ten o traxe na casa é feito casi sempre pola nai ou pola avoa ou pola muller, pero así. Entón, que pasa? Que no momento que tú non tes a necesidade de alquilar, tampouco tes a necesidade nin de pedir, nin de dar. Entón, quizás por eso agora non se pide. Pero, sí, era así. Mira, este traxe, que agora que estou vendo as fotos, este é o traxe máis antigo que temos localizado. Non sei se aparecerá por aí outro máis, pero este é o máis antigo que temos. Este tiño un médico que se chama Pascual, que morreu, e agora os herederos donaron ao Concello. Este traxe calculase que debe ser sobre o ano 1902, unha cousa así. A careta, como podedes, bueno, non sei se se aprecia moito, a figura é dun torero, un toro e un torero. Bueno, máis ou menos, para que vexades as diferencias. E aí sí que ves que é lana, non é fío. E bueno, por aí, máis ou menos, para que vexades. Se por fixastes nas fotos de antes, os traxes non ten absolutamente nada que ver con isto, porque estos son flecos, son como cintas de cortinas, algo así similares, sin embargo, ahora levanse cintas brillantes. Que sí que teñen, xa tiñan daquelas cintas que van cambiando, pero bueno, vai un pouco nese estilo. Bueno, vale, a baixarse. Bueno, outra da parte, ou a parte máis importante, aínda que é a menos visible do felo, é as faixas, como se enfaixa. Vamos a ver. Voume por de pé, co vosso permiso, porque senón non vos vou dar a explicar. O felo leva isto alrededor da cintura. Son sábanas de fío, normalmente, sábanas que hai na casa, e van colocadas así, moi apretadas e moi estiradas. E por encima, pois unha colcha. Unha colcha de colores ou blanca, eso según o gusto do felo. Isto é o que nos protexe a cintura do peso das chocas e do movimento, do roce, ao fin e ao cabo levar o cinto posto durante todo o día, eso generache un roce, incluso feridas moitas veces. Entonces, disto depende que tú vayas a aguantar todo o día cas chocas postas ou non. O sea, o peso das chocas e o movimento influyeche moito na continuidade do día. Entonces, se non estás ben enfaixado, olvídate, non vas a aguantar, non vas a poder co traxe. Falo das chocas ou faz tú, careta? Sí. Bueno. Como vedes, enfaixarse é imposible un solo, necesitas unha persona que te axude, porque, como vos digo, isto vai moi tirante, moi apretado. A sábana é unha sábana inteira? Sí, é unha sábana doblada. Non, sí, pero inteira. Inteira, totalmente. Simplemente está doblada e despois o que facemos é enrollala por unha punta, tal como está a colcha. Sí.
para ir colocando alrededor da cintura. Bueno, as caretas van evolucionando. As caretas van evolucionando. Esta careta ainda sai á calle. O sábado a noite, o sábado ainda podes ver por aí. Falamos do sábado porque quizás sea o día, o sábado de entroido, porque quizás sea o día que basicamente todo o mundo pensa que salen, pero os felos a partir do día 1 de xaneiro sale á calle. Do día 1 de xaneiro hasta o fareleiro salen cas chocas e cas caretas. Salen cas chocas e cas caretas. Non pode remediala tan esa forma. Home, máis cómodo que teler na man. Claro. Sin punto de comparación, vamos. Vamos a ver, esta pois eso, é o que vos digo, esta é dos anos 60, máis ou menos, ainda sale por aí á rúa. Aquela, esta de aquí, é dos anos 90, para que vexas as diferencias de como van evolucionando, e aquela, pois, te fai 2 ou 3 anos, Sí, unha cousa así. Unha cousa que tamén se di moito, que na mitra, que a mitra é esta parte de arriba, sempre podredes oír dicir que só se representan os animais da serra. Mentira, como todo mentira. A ver, estos van evolucionando, entonces, se vos fixastes cando puxen as fotos dos felos antigos, pois hai de todo. E animais da serra, a verdade é que hai ben poucos. Hai touros, hai Barcos, toreros, sí, hai gaiteiros, o sea... Eu recordo incluso unha muller espida nunha careta, cando eu era pequena. Sí. Más que nada son evolución. Modas, Sí. son modas. A careta, non sei se vos interesa o proceso de facela, que tamén é un proceso totalmente artesanal, que bueno, é todo, pero bueno. Normalmente a careta faise con madeira de biduello, ou faguíase. Agora van cambiando as madeiras, quizás, eu pensome que quizás o bidueiro era porque tamén era unha leña que non era das máis apreciadas pa volume. A careta, pois, o sea, a careta tallase, primeiro ferdese. O primeiro que faz é escoller un trozo de madeira e cócelo. É un proceso totalmente artesanal, como podes ver nas fotos, con Dios non se aprecian moito. Hai poucos artesáns que os faga, a verdade é que hai pouca xente. É moi complicado, por exemplo, nós queríamos fazer, cando estuvemos na asociación, queríamos fazer un taller de caretas. É moi complicado, porque normalmente a xente que as fai, pois, non suele dedicarse a eso, e é moi complicado que teñas alguén que te enseña a facer. Eu supoño que ao final pois é un ensaio e error. Van empezando pouco a pouco e ao final pois eso. É un proceso bastante laborioso, leva pois sobre unhas 8 horas ou así facer a careta, se foran seguidas, unha careta levaría unhas 8 horas ou así. A careta Solo a cara. Solo estamos falando do trozo de madeira, é unha talla de madeira. Bueno, despois cando acabemos a charla, teredes a oportunidade de pôr a careta se queredes. Porque despois a mitra é de aluminio, me parece, non? Sí, agora úsanse chapas de aluminio para lixeiralas, porque estas son de ferro. Esta non sei que tipo de metal é, un metal moi blando, a verdade non o sei, pero estas sí que son de ferro e pesan moito máis. Entón, agora utilizas o aluminio, unha vez que tes a mitra Aí feita... apreciase a madeira de dentro da cara, tallada, ca forma.
unha vez que tes a mitra feita, logo ainda hai que pintala. Que bueno, agora todo o mundo queremos ter a carita máis bonita, a careta máis bonita, e esta levas a pintar, claro. Pero antes pintábanse, mira a diferencia, antes pintábase na casa, que tiña algo de xeito pintaba e o que non mandaba pintar o amigo do lado. E agora non, agora canto máis bonita a careta, que estamos perdendo un pouco aquelo de que a careta o pelo era para meter medo, e agora, pois, home, impresiona, pero medo xa non mete moito. Bueno, si, fala das chocas, se queres. Sí, bueno, eu tiñamos que falar un pouco das chocas, pero non sei se atreverme. porque a verdade é que non sei se atreverme. Bueno, os felos levan 5 chocas, a forma da feitura é como as que se lle pon a vaca, porque un pouco máis grande. Como las por de Pepa que veñan. As chocas dos felos tamén están compostas de machos e femias. Normalmente levanse 3 machos e 2 femias. O son totalmente diferente dependendo de que sea o badal, do material. Estas ten o badal de pau, e sin embargo estas ten o de metal. Ten un son totalmente diferente. Antes tamén non sabía que o badal de oso, sin embargo agora apenas hai cintos que me ven o badal de oso, de hueso. Apenas hai cintos, apenas se conserva ningún que teña o badal de oso, sí. Os que máis abundan agora son estes. Como podedes ver... Bueno, isto así non se toca, absolutamente nada que ver, son sonidos totalmente diferentes, dependendo, claro, do material. Estas chocas son chocas que levaría o nome a calquera delas. Estas son máis grandes, aínda que estas son máis pesadas por o material do badal. Pois un cinto de chocas pode pesar tranquilamente entre 7,5 kg ou 8, dependendo do peso do material, ou incluso 9 kilos, tranquilamente. Bueno, eu, se me deixades, vou vos enseñar como toca. Sí, Bueno, evidentemente faltame aquí moito material, entón sobrame moito cinto, pero bueno. Isto é un felo en reposo. o entroido, a pesar de falar sempre de tradición e de, bueno, o entroido vai evolucionando e modifícase. Por moito que nos pese, o entroido modifícase. En 20 anos, o rural, polo menos o noso rural, probablemente este abandonado. 20, 30 anos, o moito ten que cambiar, e moito ten que cambiar a administración para darlle un pulo, ou senón isto acabase. Os felos perderán a esencia do rural. E no momento que queden relegados a Villa de Maceda, eu non sei hasta que punto habrá felos. E Maceda é un lugar onde non lles pertence, non é o seu sitio. Entonces, pois que a min quedame moitas veces a dúda de decir que pasará dentro de 30 anos. A continuidade do felo está asegurada, porque sí que está. Os nenos saen, cada día temos máis nenos, o sea, sí que está. Pero no momento que perdamos a esencia do rural e o felo non este no rural e o felo non este ca xente maior, non habrá felo, non sei, será outra cousa. Supoño que iremos vendo a modificación pouco a pouco, iremos habituando, pero está, non sei, eu vexo bastante negro. Bueno, no noso entroido, de todas formas, temos outras
temos outras representacións, outras, bueno, outras formas que xa se perderon, moitas perdéronse. Temos os reinados, que antes os reinados eran dous pueblos, iba un pueblo a outro, atracaban os pueblos con carros ou así, e non deixaban pasar. Había que pedir permiso para entrar, e despois, a partir de aí, todo inverso, pois ibas pedindo, ibas contando que pasara o que sucedera naquil momento, o sea, naquil ano, e iban replicándolle uns aos outros. Isto, especie de regueifas. sí. Isto nós, de momento, non o demos recuperado. Supoño que algún día o mellor sí, pero bueno, a ver. O que si recuperamos foi os bolouros e a baixada da Amarela. A baixada da Amarela, pois recuperáronse fai como 3 anos tamén. Isto depende de que povos, pois... Por exemplo, eu son de máis abaixo do valle, e ali pois non había amarela, pero sin embargo na serra sí que había. Era unha vaca, ou nalgúns povos tamén falan de algún carneiro, pero bueno, a xente mascarada con cornos, bueno, recuperaron fai 2 ou 3 anos. Este é o terceiro ano que sale en Maceda, desde arriba. E bueno, eu pensome que... Eso sería anterior, a foto anterior. Sería o máis parecido ao que era. Que tiña forma de cabeza de vaca con cornos. Eso, unha talla de madeira moi básica, con escornos, e o que facía era salir e topar a xente. Sí, basicamente era eso. O que non sei é se realmente había algún día especial, eso sí que non o sei. Non está claro, eu creo que salían pois cando se xuntaban os dous que levaban a vaca amarela, neste caso, cando se xuntaban salían sin máis, era entroido, valía calquer día, non había un día para vestirse, nin para salir, nin... Bueno, e o que si recuperamos foron os bolouros. Nós somos de unha... Os bolouros é moi específico de Tioira e daquela parroquia. Somos terra de alfareiros, donde fallamos solas. Onde están Os bolouros están... Aquí. Que bo. Sí. Son vetas de barro. Ui, isto vai moi depresa. Son vetas de barro. Que tes que ir ao monte. Isto antes utilizábase basicamente para cando puñan os carballos, botaban ese barro para que a lentura lle gardara ali e sobreviviran ao grao. O que pasa é que deronse conta que isto seco, cando secaba, pois despois se volviese a mollar que tignaba. Entonces, basicamente, utilizáno po corredoiro. Isto telo que ir buscar ao monte, hai unha vea, telo que ir buscar, e despois chegas a casa e tes que coller o que é o barro e facer as bolas pequenas. Hai que ser bastante rigurosos, porque se leva areas no momento que despois... Sí, no momento que despois tú saas a correr o entroido, se te leva areas, pois... É un pouco desagradable. Sí. Bueno, isto como me quedou a min a man, as toras están secos, manchan un pouquiño, pero vou vos enseñar o que pasa cando humedeces un pouco os dedos. Isto é o que pasa. Isto sería o resultado. Unha vez que a ti che secan as mans, non pinta, podes ter as mans sin problema, e no momento no que volves a humedecer un pouco, claro, estamos falando de controido en inverno, está todo mollado, pasas a man por as ervas e volves a pintar outra vez. Pois isto recuperouse tamén fará 2 anos, ou sei. Sí, por aí. E bueno, basicamente, pois este é o noso entroido. Si queredes preguntar algo... As toallitas que temos toallitas. Non sei, deixen. Bueno, despois das explicacións de
de Rita e Maite. Agora abrimos un turno, se alguén quere preguntar algo, alguna cuestión. Esta careza de... Levantamos a man e pedimos turnos, vale, por favor. A de Berín e Cadalazo. Sí, son exactamente iguales. É máis antigua a vosa. A de... No, bueno, eso si lle preguntas No, si lle preguntas aos É que demás. te di que era máis antigua, non? No, eu dixen que a que Maceda conservaba máis antigua que ten é de 1902. Se me expliquei mal, claro. Bueno, pero algún tendido antigua pensei que era máis. No, claro, eu supoño, e aparte que deso sabredes vos máis, eu supoño que máis ou menos son... Terán da mesma época, son Sí, figuras ben moi todo- similares. claro. Na televisión que cuál é? Tamén Da Xironda, sí. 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 Claro, Hasta- Calleiro, sí. Sí. Toda a comarca e vamos, Sí, máscaras sí, sí, similares. sí. No, esa Real que todo ten unha... Sí, Dixinto para... porque básicamente supoño, que aparte que isto deberías falar tú, básicamente... No, pero eu veño a presentarme. Bueno, pero, jolín, básicamente ven todo moi de, o sea, é a mesma raíz. Logo van evolucionando porque, por exemplo, claro, Berín Laza e os zaramanculleiros de Xironda son máis urbanos, o sea, desfilan máis, é máis, claro. A actitude é diferente. Hai cambios. A actitude é Ao longo diferente. do tempo hai cambios do traxe. O que hai unha tendencia que decía de vos xeral ao que podíamos falar un refinamento, non que se chama mellor, un refinamento das formas e unha estandarización que está pasando en todo. Claro, porque tamén os... E perdese a forza, o que veo de moitas das más. 80 anos non había o fío nin as cousas que agora, igual que... En avión artesano que se queda exclusivamente a facer Claro, máscaras. claro, eso é un pouco a diferencia do que pasou cos felos, a que pasou con outras figuras, que noutras zonas había un único artesano que se dedicaba a facer os traxes. E na nosa zona, sin embargo, non, porque fornos facendo arnair nas casas. Entonces aí hai máis diversidade nos traxes. Traxe, eu penso que as mulleres facían todo por lado. Sí, o que pasa é que houve No, unha pero época Hai que... lugares onde había xente especializada. Claro, sí, que Pasa facía- con calquera cousa, coas gaitas, agora son todas iguais, hai artesanos. Claro, Suave. claro, a ver, estamos falando dos últimos 20, 30 anos. Había máis matices, máis diferencias. Claro. As máscaras para min tiñan unha forza, un arcaísmo, que hoxe en día estes rasgos Sí, non, máis sí, tudo máis. refinados e máis Sí. Claro, estandarizados. é que non ten nada que ver esa máscara con esta. O sea, tú ves unha máscara e ves a outra, cala, aquela é moi bonita. Esta non é tan bonita, pero forza cal ten máis forza. Eu pensei que o que lle chamaba. A mitra. Pensei que era de cartón. Non, é No. metal, é metal. Esta verdade que non sei que tipo de... Pensei que era de Claro, cartón. de feito, nos É moi puxemos blanda. as máscaras para que as probedes, se queredes, podedelas e sentades a maneira de ver desde dentro e de sentila. É distinto, o sea, non sabes, o sea, non te podes imaginar o que é hasta que após. Son cousas distintas. Sí, yo tengo dos preguntas. Primero, la utilidad de las bolas que lleváis es para aficionar a la gente. Sí. O sea, Pues, ocorreu en eso. una de las primeras fotografías salieron una persona con las chocas y estaba totalmente cubierta. La parte inferior no estaba abierto. Solo una foto apareció eso. ¿Cuál sería el objetivo de eso? ¿Cómo? Solo de una manera diferente. Isto cerrado? No, las primeras fotos, sí. No. Era un efecto Sí, No, sería un efecto óptico. Sí, Me llamó mucho la atención. No, é un efecto óptico. Choca ten que cerrar. Pum, das primeiras. Pois, por... Igual é un efecto da foto, non? Sí, non sei. Estaba pedindo... Estaba de espaldas por completo la figura. Non está... bueno, vale. Vouche pasando as fotos e se ves disme. O traxe que é máis antigo, que parecía que estaba nunha vitrina, que era No, pero mira, acércate tú, si queres, acércate aí que o ordenador é aberta, o sea, non... É a sensación de Vai ser unha oscuridade. foto actual, Sí. No, a mí me parece que está cubierta era por preguntarte cuál era el objetivo. No, pero no, é que Los demás están abiertos. sería imposible, dime. o traxe máis antigo que tedes que enseñaxedes nas fotos está feito como con flecos. Sí, O comportamento é este traxe exactamente igual cos caretos que saen en Portugal nas festas de Inverno. Se lle quitas como é a Sí. figura do traxe,
a forma de interactuar coa xente é igual. Sí, sí que é, A xente abraza moito. Claro, de sí, maneira saltan. Sí, sí. E os traxes estes, en Condoso, están todos feitos de fleco. Sí, A maioría son flecos, entón coincide un pouco este tema. Tedes constancia de que houbera máis traxes así con flecos? Ou... sí que hai. O sea, sí, o sea, non é un... Porque, mira, de feito, aquí está Son nesta modas, foto, claro, son modas, son nesta foto épocas. que tú ves, este traxe sí que ten fleco, Sí, pero é un traxe novo, quero dicir, novo, de, pois, o mellor dos anos 90 ou 95. Sí, na época dos 90 tendeuse máis a poñer fleco, sobre todo aquí na manga solo. Ou, como estaba aquel, solo así, alrededor da manga, pois supoño que para dar máis movimento, máis soltura o que traxe. agora, pois eso, como son modas, como a todo, agora non, a verdade é que simplemente se leva flecos alrededor da cintura, na parte de abaixo da chaquetilla, e no que son as sombreras, é a única zona que leva os flecos. Pero sí que era habitual que tiveran os flecos. Antiguamente tiña entendido tamén que os pelos subían a serra e botaban ali 2-3 días, dormían Sí. en argollos, Sí. podían... De feito, a ver, por exemplo, o meu pai, porque o meu abuelo ponlle que se vestira no ano, pois, 25. Naceu en 1905, ponlle que con 20 anos se vestira. Porque vestíase de solteiros. Co cual, vamos a por, o meu avó casouse con 26. Ponlle que se vestira en 1920. O meu pai, 40, o sea, 20 anos máis tarde, ou 20 e pico, tamén se vestía. O meu pai, fillo da dictadura, vestiuse nos anos 40 e algo. Daquelas, claro, a dictadura non te deixaba vestir, o entroido estaba moi tal. Pero o meu avó, que non había dictadura, tamén non se enseñaban, estaba moi mal visto. E nunca lle dicía a súa nai, o sea, non lle dicías a túa nai, voume vestir de felo. Non, aquilo era un segredo. E les collían, alquilaban o traxe e marchaban. E salían da casa hasta que o corpo aguante, os cartos non cheguen. O sea, de dúas, non había máis. E sí que andaban por as palleiras, o sea, andaban por onde quixeran. Moitas veces, dicía meu pai, que ao chegar a casa, que non era zapatilla. A ver, pensades que era a zapatilla, non. Que despois a nai corría detrás dil, que corría máis detrás da nai que despois cos chocas postas. Claro. No tema dos bolouros, que vos preguntar dúas cousas. Unha, se somente se fai en Tioira, e outra, si, como é o ritual? Se é un todos contra todos, ou son os personaxes específicos os que van tisnando? A ver, faise na zona de Tioira, porque na parroquia, vamos ir por a parroquia, Tioira, Carguizoi, Batán, ali naquela parroquia. Eu que eu sepa, a parte de arriba, que eu sepa, non sei, pero que eu sepa non. Porque, volvemos ao antes, Tioira era terra de olas, entonces pois chegou un momento que se deran conta de que ese barro tirnaba, e aquelo era o sábado, o sea, era o entroido corredoiro, eran os homes contra as mulleres, sempre foi así. E eran os homes corrían detrás das mulleres e as mulleres detrás dos homes. Nunca se tinguía un home cun home ou unha muller cunha muller, iba un home detrás da muller, o sea, un home ou dous ou tres, que Sí, agora eran tamén, sí. por xéneros, máis ben, Claro. era guerra de xéneros, totalmente. Sí, ahora está perdido, quero dicir, esa parte de que da guerra claro, perdeuse. antes había unha espontaneidade que tú levabas o teu bolouro metido no bolsillo do mandil ou da chaqueta e cruzabaste por a calle con aquela novia que che gustaba un pouco e tinguela toda. Agora iso non perdeuse un pouco, agora facémolo máis especificamente aquel día do corredoiro. Se marcades un... Sí, agora sí, agora sí porque... Sí, marcamos, pois, anunciámoslo por internet, pois tal día festa dos bolouros. Antes era habitual durante todo o entroido. Sí, o bolouro estaba en todas as casas da parroquia había bolouros. E estes, por exemplo, tinan porque son frescos. feitos deste ano. Pero se o bolouro fora do ano anterior, non non manchaba nada. Entón, tú telo no bolsillo, tú sales da casa xa mañá co bolouro no bolsillo. Eu traio un bolouro no bolso, todo o ano. Sí. E agora somos moi finos, claro. Agora, se non é ca auga da botella, non tal. Pero antes, escupías na mao e manchabas, o sea, era así. Ou un charquiño no chan, ou eso, unhas ervas molladas, pasabas a man e con eso tinguías. Sí. Unha última pregunta, se hai, se non damos paso. Unha cousa, sí.
sabedes onde pode vir o nome de Felo? Porque o nome da personaxe é moi distinta a todas as cancións son similares, que o seu nome o colle un pouco da súa das peles que levan pelicas ou tal, pero sin embargo Bueno, eso se o lees por aí nalgúns libros diránche que é unha denominación que ven de felión, non sei que, un termo alemán. Pero bueno, eso vamos deixar aos expertos, que nós hasta aí non chegamos. Xa sabes que de Entroido non se moita maravilla. Xa falaremos. Unha pregunta. O enfaixado, que sistema leva para atarse? Métese igual que leva unha faixa un gaiteiro ou... Porque en Laza, por exemplo, van cosidos. Sí. Nós non nos cosemos literalmente con agulla e fío. O que se fai é suxeitar as faixas con imperdibles grandes. Non chega a coserse literalmente. Ahora está de moda a cinta Sí, a cinta americana. Que perde moito, pero o habitual. Andamos cos tempos. que todo. O habitual son imperdibles, vamos. Como? Os reinados. Sí, Gustaríanos moito. Sí, me gustaría saber si que relación ou si participaban dentro dos reinados de alguna maneira acompañando, ¿no?, os felos. Si, iban de Urfelos abrindo o camiño do reinado. Iban sempre de Urfelos. O reinado era un grupo de xente do pobo que levaba o seu carro ca súa comida ou co que tiña na casa para ir visitar o pobo do lado e sempre iban de Urfelos abrindo o reinado. Únicamente dous, pero sí que acompañaban. Pero estades co tema de querer recuperarlo, non? Para darnos ánimo. Mira, só os vou dicir que dos bolouros eu tardei 10 anos en saber onde se van buscar. Claro, porque este barro non hai en calquer lado, é unha veta concreta. Entonces, levounos 10 anos conseguir que alguén nos levara ao sitio para encontrar esta terra. O sea que... Imagínate o que pode ser conseguir un reinado. Despacito andaremos. O tema do Entroido en Maceda é un tema tabú totalmente. Sí. Todo é unha vergonza. O sea, ser felo era vergonza. O sea, non te podías vestir de felo. Pois non o sei. Sin embargo, hai outras zonas, pois que decía ela, de fotos antigas, incluso mulleres vestidas de felo. En Maceda non existe ningún tipo de arquivo fotográfico antigo que máis que o que temos aí, pouco máis, porque era unha vergonza vestirse de felo. Ata hai 40 anos era unha vergonza vestirse de felo. O sea, hasta fai ben menos. Sí. Para da vila. Non, é dos povos incluso. Non era unha vergonza, pero que nadie te vira, o sea, que nadie soupera que eras tú. Mira, de feito, mismo nós, por exemplo, eu levo unha página web con outro chico, vale? Entonces é moita... Nós empezamos con a blogoteca e agora estamos na página web porque realmente dixemos, chegou un momento que dixemos, jolín, é que hai moitas cousas por aí dispersa, pero non temos en ningún sitio toda a información xunta. Entonces empezamos por aí. Pero é que moitas veces queremos falar con xente maior e resulta casi imposible. O sea, que les che conten e che falen e pa que che falen as fotos que falei antes dos anos 40, esas fotos, o sea, para que o señor me permitira fer as fotos, enseñarme o traxe e as caretas, tuve que falar con meu pai. Meu pai falou co señor, o señor falou tal, non sei que, levoume, féndome un gran favor, dime. O viño fache milagros. Oi, ches, terei que levarte contigo para que me vayas enseñando. Vou te contar unha cousa moi breve. Nós en Santiago da Riba, a costumbre que temos, e nós o recuperamos foi a través dos vellos. Claro. O que sabíamos nós, pero nós o que queríamos era reproducir o máis exactamente posible. Entón, tens que tirar dos maiores. E os maiores, se ti vas a te sentas cun maior e dices, como vestiu o volante? Vai te dizer, pregúntale a quen queiras. E claro, se chegas, oi, que tal viño tes está?
nós non temos viño, xa vamos mal. No, mira, sabes un gran problema que temos nós en concreto? Nós as dúas, que somos mulleres. E iso xa é un gran problema. Porque, claro, evidentemente antes as mulleres non se vestían. Levanse vestindo por desde os 90, digamos. Eu teño 30 anos, creo que nós sepamos, debo ser a primeira muller que se vestiu de felo, o sea que podedes vos imaginar. Home, algunha vestíase, porque eu falei cunha, pero díxome que Pero negancho rotundamente. Si, pillala a salir aquel día naquele momento, pero aquela díxome que bueno, que os tas estaban na casa porque eran pos irmãos e nun momento colleron, ela e unha amiga puxeron os traxes, vestíronse, foron dar unha alborada e ainda nadie se sabe quen estaba vestida de felo. Entonces o feito de que tú seas unha muller xa aí xa é un impedimento moi grande, porque xa non che contan nin a cuarta parte. Entonces ten que ser xente moi cercana, prácticamente a familia, pouco máis. É un tema moi tabú. Bueno, vamos a dar paso a seguinte charla. Antes de... Antes de despedilas, pues xa vos adiantaxedes, quería comentar moi brevemente unha cousa que puxeron referencia, que preguntabades, o da vergonza. É algo recurrente en moitos lugares, sobre todo zonas rurais, onde había unha vida que medrou un pouco a carón, que este fenómeno de Entroido, que é un fenómeno rural, foi visto en moitas vilas como algo de paletos, literalmente. Sí, evidentemente. As máscaras de Bidueira, da zona de Manzaneda, amigos que teñen hoxe 30 anos, 35, 40, ríanse deles nos institutos de Prives por correr o folión ou por ir de máscara. E é un recurrente, porque era algo de pueblo, de paleto, pois como falar a lingua que estou falando eu, como outros aspectos da nosa cultura e da nosa identidade. E co Entroido, que é un auténtico sentimento absolutamente religioso, unha festa fundamental da identidade, pasou igual, e agora moitas vilas que van enarbolando o seu Entroido tradicional, hai unhas décadas ríanse directamente da xente que mantivo vivo isto, que a que pois está falando aquí e leva falando durante estes 6 anos de xornada. E iso é a realidade. Sí, pois falade coa xente que aquí tes Carlos de Viana do Bolo e sabe. Sí. Eu visto a feita e nunca, todo o contrario. Pero Xinzo é unha vila, o fenómeno en Xinzo é diferente. Pero se ides por determinadas aldeas en determinados lugares, digamos eso. Sí, de feito, eu xo dixen, os felos no momento que se acabe o rural e como teñan que ir pa Maceda, felo deixa de ser felo, será outra cousa, pero deixa de ser felo. Bueno, ahora vamos a despedilas. Un aplauso. Eu vou aproveitar para as máscaras.